Moi boas noites, sexan benvidos a este Foro Sociedade na G2 da Televisión de Galicia. Traballar para un mesmo, se o propio xefe, non depender das decisións arbitrarias, ás veces caprichosas, de terceiros non me digan que non son alicientes, motivos máis que suficientes e atractivos para poder crear nun momento determinado a propia empresa. Para paliar a situación de crise actual e superar tamén a situación de desemprego, as administracións alentan os futuros emprendedores a que creen novas liñas de negocio. Pero emprender, como todos saben, comporta riscos. Está, por suposto, o tema da burocracia, a falta de confianza e o medo ao fracaso, que son, cando menos, efectos disuasorios a hora de poder lanzármonos, por así decirlo, metafóricamente, tirarnos á piscina. Hoxe contamos, como é habitual, con tres convidados, con tres expertos que nos van deixar a súa experiencia e tamén o seu punto de vista a propósito deste tema que hoxe nos ocupa. Paso a presentarlle xa a Daniel Ramos Lobón. Moi boas noites. Hola, boas noites. É vostede o presidente de AGE Galicia, que é a Federación de Xóvenes Empresarios. Benvido. Ignacio Armesto Quiroga, moi boas noites. Boas noites. Está vostede en calidade de director da área de emprego da Universidade de Vigo. Boas noites. Boas noites. E xa finalmente Víctor Manuel Alonso Roriz. Moi boas noites, que é enxeñeiro e ademais cofundador de Berce. Berce é un proxecto empresarial multipremiado, moi útil, que logo teremos a oportunidade de explicar, pero para adiantarlle aos nosos espectadores, trata de tender pontes entre a escola, os educadores e os pais. Moi interesante, desde logo. Benvidos os tres. Tres valentes, ademais, porque eu creo que cada un de vostedes no seu ámbito se considera un valente polas cousas que fixo ata chegar hasta aquí, non? No ámbito emprendedor. Están de acordo? Bueno, quizás dos tres por... Quen é o máis valente? Bueno, quizás ese é o menos emprendedor no sentido tradicional, porque eu traballo por conta allea, en este caso na Universidade de Vigo, pero, bueno, como comentáramos antes, pódese tamén ser emprendedor dentro dunha organización, e, de feito, é moi recomendable, moi necesario nas organizacións modernas innovar e crear novas actitudes dentro delas mesmas. Por lo tanto, considérome tamén emprendedor. Emprender é un negocio ou, digamos, que temos que irse a coa lección aprendida, repasada? Eu creo que emprender é unha forma de vida, non? A verdade é que penso que é moi interesante que bueno, respetando absolutamente o que é o traballo por conta allea e o traballo na administración pública, eu penso que moitas veces crear unha empresa, ir avanzando día a día e ás veces tamén con esforzo e con traballo poder xenerar de alguna forma traballo e riqueza e ver tamén como vai evolucionando e como eres capaz de que a túa idea sexa fonte de ingreso das familias, non? Por certo, un matiz, non é o mesmo emprender é un negocio, é dicir, emprender é un negocio que emprender un negocio. Aquí está o perfil un pouco do profesor investigador, non? Bueno, profesor investigador, no, o sea, investigador na Universidade de Vigo, que sabe que no tiene mucho futuro y decide, pues, con los conocimientos que ha aprendido, iniciar por su cuenta una idea con sus compañeros y aprovechar toda la experiencia lograda para llevar a cabo una idea a buen puerto. Porque o mercado está moi mal, non? Hombre, ahora mismo nosotros tenemos trabajo, pero sabemos que en un futuro no lo vamos a tener y que por nuestro perfil probablemente tengamos que ir a buscar trabajo fuera, intentar ganarnos la vida un poco fuera. Entonces, mejor vamos a tomar las riendas de nuestra vida ya desde el principio. Querémolos aquí, sobre todo, moi cerca de nós, porque, entre outras cousas, teñen moito talento e moi boas ideas. Claro que sí, na medida do posible que se queden. E nós, antes de seguir avanzando, o que facemos é ofrecerlles unha peza, un vídeo que precisamente aborda por enriba estes temas para contextualizar esta cuestión. Apoiar os empresarios e emprendedores é o mellor modo de cimentar a economía dun país e crear as condicións axeitadas para a creación de postos de traballo. Palabras como innovación ou emprendedor óense a diario nos foros económicos e políticos e veñen sendo aplicadas como antídoto contra a crise e a destrucción de emprego. Galicia é unha terra de emprendedores. Algunha das meirandes e máis boiantes empresas españolas están afincadas en Galicia, ou polo menos saíron da mente emprendedora dun galego. Temos a idea de que emprender e innovar son termos ambos vinculados á cultura urbana, pero non sempre foi así. No rural de Galicia tamén estamos afeitos a ver xente emprendedora e imaginativa que fai da necesidade virtude. A innovación tecnolóxica estivo moi presente na agricultura galega desde hai moitos anos.
Hoxe podemos ver cantidade e variedade de negocios no ámbito rural que teñen a súa orixe no espírito emprendedor de pequenos empresarios. Desde os que enlatan grelos ou cogomelos, ata os que transforman a castaña ou os que converteron a bella casa da aldea nun establecemento de turismo rural xestionado a través de redes sociais. Emprender e imaxinar. Imaxinar e innovar. E o futuro foi e será sempre dos que imaxinan innovando. Bueno, voulles preguntaros tres, despois desta peza, despois deste vídeo, aínda que poda parecer obvio, non o é tanto, que entendemos por emprendedor? Sobre todo para diferenciar un pouco de outros conceptos que poden asimilarse esta familia dos emprendedores. Que é un emprendedor? Bueno, na miña opinión, un emprendedor é unha persoa que todavía, bueno, que ten unha capacidade emprendedora, é dicir, que pode non ten que ser necesariamente nunha empresa, eu creo que tamén hai persoas que traballan por conta allea que son emprendedoras, chamas entonces do fenómeno intraemprendedor, pero tamén é interesante matizar que moitas veces na sociedade na que vivimos emprendedor parece que ten todo tipo de connotacións positivas e empresario xa ten todas as connotacións negativas, non? Eu creo que é moi importante tamén que a nosa sociedade debe pôr en valor a figura do empresario. A verdade, os medios de comunicación moitas veces amplifican pois as malas noticias dos empresarios, pero hai moitísima xente que levanta todos os días pois a súa persiana do seu traballo, que ten simplemente por dar un primeiro dato, non? O 95-96% das empresas que hai en Galicia agora mesmo teñen menos de 10 empregados. A metade das 200.000 empresas que hai en Galicia non ten ningún empregado, non? Entonces, ese é o panorama que hai actualmente. Eu creo que un dos factores que hai que traballar é a mala imaxe do empresario, hai que corrixila. Pois aproveitemos xa inmediatamente, ainda que brevemente, para corrixir, bueno, porque o dixo vostede, pero enfaticemos un pouco, ser un pouco altofalantes, xa que fai esa diferenza entre emprendedor e empresario, dos efectos positivos de ser empresario. Aí está. Sí, efectivamente, eu coincido con el en que nun ámbito máis de negocios, nun ámbito económico, emprender está moi ligado a traballar, como decía antes, por conta propia, non? Pero nun sentido máis amplio, penso que temos que entendelo como ter iniciativa, ter capacidade de innovar, de crear cousas e saberlas levar adiante, non? Eu penso que quizás eso, nunha definición máis xeral, podíamos entendela como emprendemento, non? Víctor Manuel, tamén esta definición xeral. Sí, ¿qué aporta? Yo pienso que emprender es el que apuesta por sí mismo. Es el que no tiene miedo y el que quiere formar parte de la solución. El que no espera que las cosas se solucionen o el que trabaja por cuenta de los demás. El que quiere sentirse implicado, sobre todo, en su proyecto. Es el que quiere saber que lo que está haciendo le vale para él y Dios sabe si para otra persona o para los demás. Datos recentes din que Galicia, supoño que se manteñen, que na actualidade a cuarta comunidade canto número de emprendedores. Sí, ademais hai que dicilo tamén cun valor especial que moitas veces a falta de infraestructuras, non? Eu creo que hai exemplos de grandísimas empresas, pero é verdade que nós, cando temos unha idea e queremos vendela non só na nosa comunidade autónoma, senón tamén a nivel nacional, temos que viaxar, temos que coller avións, temos que coller o coche. En coche ninguén nos quita que a Coruña-Madrid sexan 4 horas e media, 5 horas. En aeroportos tamén, pois moitas veces temos moito máis custe que outra xente, non? Unha persoa, un andaluz, un sevillano, que quera ir a Madrid, pois paga uns cartos e ten un ave que o pon directamente, e nós neste caso eu creo que hai que valorar dobremente o esforzo dos galegos en emprendendo, que hai moitísimas empresas en Galicia que están conquistando o mercado nacional e conquistando o mercado internacional, e as infraestructuras hai que demandalas, porque creo que estamos en este caso todavía en inferioridade de condicións. Sí, eu penso que o galego sempre ha sido emprendedor, non? Xa o demostrou fai uns cantas décadas, non? Da iniciativa emprendedora, un pouco forzada, pero que moitos galegos que emigraron, pois evidentemente un dos recursos típicos foi montar empresas no estranxeiro, non? Nos 5 continentes. Nos 5 continentes. Hombre, eu, arrimando un pouco a asco ao tema da educación, eu penso que temos moito que facer. E cando falo de educación non falo só de educación universitaria, falo tamén de educación social e de educación familiar. Penso que quizás non estamos nun ambiente de educación emprendedora, sexamos sinceros. Moitas veces o mensaxe que lle mandamos aos nosos fillos e aos nosos familiares é que emprender unha actividade, falo no ámbito de negocios, moi arriscada, que se estás loco, que se é moi difícil, que onde te metes. Esos son mensaxes negativos de cara a fomentar o emprendemento.
E logo, pois, tamén esa cultura que moitas veces se transfunde de que o mellor é traballar por conta allea, porque así, pois, bueno, pois, como decía un poquillo Víctor, eso ten o peligro de que dependes dos demais e non eres totalmente dono do teu futuro e do teu camiño. Entón, penso que temos que empezar a ver o bo do que implica emprender e temos que traballar nesa línea na educación. Falo na casa, falo nos primeiros anos de educación e, por suposto, falo tamén na universidade. Non sei, por certo, que lle dixeron a Víctor na casa, pero non sei por que teño a sensación de que non tivo esa tutela excesiva por parte da familia, pois, de que non fixera tal ou cual causa, non? Bueno, es que yo cuento ya de partida que mi padre ya es un empresario. Tiene una pequeña empresilla de decoración. Pero bueno, sí que creo que debemos perder el miedo a equivocarnos. Es que yo creo que muchas veces el miedo a emprender es más bien el miedo a equivocarte, a cometer algún error y el... O medo, ¿no? Claro, el miedo, ya no me voy a levantar nunca más. Y eso es una equivocación, porque ya cuando estás equivocando te estás aprendiendo más que si estuvieras acertando. Pero é verdade que a nosa sociedade, eu coincido plenamente, non é unha sociedade que favorezca o emprendimento. E ainda así, hai moita xente que dá o paso e que quere. Eu creo que o que fai falla agora mesmo non é traballar tanto non axudas directas, ne subvencións, se contratas, se empregas, menos subvencións a fondo perdido. Eu creo que o que hai que favorecer dunha vez é un ecosistema emprendedor, non? É dicir, que dende que os nenos son nenos, pois facer xogos con eles en clase, en donde poidan levar un 50 céntimos ou un euro e que logo invirtan en algo, e que compren algo, que logo intentan vender, que como van vender, como se van diferenciar dos demais. Eso podese facer con 5 anos, con 6 anos ou 7 anos. Eso non se fixo nunca. Nas nosas casas, todos os nosos pais veñen dun momento en donde emprender pois socialmente tamén era difícil de entender, non? Eu creo que hai que traballar moitísimo en ese ecosistema emprendedor, hai que facer esforzos de inversión, ademais das administracións públicas, non ao final, en donde queremos que persoas de 30 ou 40 anos de repente deixen o seu traballo fixo e emprendan, non? Eu creo que sería moi interesante, como dicíamos, e seguro que podemos falar delo, pois ese ecosistema empresarial que vai dende a educación ata a financiación, ata as capacidades, ata aprender. Un sistema piramidal, un pouco, non? Non, é absolutamente total. É dicir, non podemos pensar que de repente Galicia ou Madrid ou Baleares vayan de repente a xerar empresas, non? Eu creo que os políticos, dentro do pensamento dos políticos, non hai ningún político en España agora o mesmo que non pense que haxa empresas. O que non están facendo, baixo o meu punto de vista, ou polo menos non están poñendo toda a carne ao asador, é de facer, de poñer os recursos necesarios, tanto en persoas como en cartos. Non se fixo cando de verdade, na miña opinión, non se fixo cando había cartos para investir. En este caso, todo o mundo é consciente, temos a exemplo da Lei de Emprendedores, tanto a nivel nacional como a nivel galego, fálase moito da Lei de Emprendedores, pero todavía non a temos en funcionamento, non? Eu creo que o sistema é o que nos vai a dar que haxa máis empresas e máis xente que arrisque. Ignacio, por certo, xa que acaba de comentar o tema, é dicir, acabamos de falar un pouco dos políticos, non sei por que temos a sensación de que nesta sociedade, detrás do emprendemento, hai políticos. Están tutelados por políticos. É unha idea, xa digo, equivocada, pero bastante extendida, que non entra dentro dun sistema democrático, que non ten fundamento. Non, o que pasa é que quizás ahora é unha moda, entón, pois, bueno, como as modas, está claro que tamén están en boca de todas as institucións, da política, está aí. Está claro que é un recurso necesario. Emprender ahora mismo, crear empresa, é algo que non ten sentido non decirlo así, non? Eso está claro que está en boca de todo o mundo. Eu insisto, eu coido que lóxicamente o meu punto de vista é desde o sesgo da educación, eu penso que a clave está na educación. O tema das subvencións e das axudas para emprender, penso que levamos moito tempo con temas de subvencións atados a un funcionamento basado en que me subvencionen e que eu penso que ao mellor era mellor invertir en que non sempre é necesario eso, non é preciso que un teña unha subvención para poder emprender. De feito, penso que é incluso contraproducente pensar en buscar unha subvención para empezar un proxecto. Penso que non hai que esperar a ela, hai que lanzarse e emprender, non? Víctor, sí, creo que estaba pensando que sí que entiendo que lo mejor sería formar a la gente, porque muchas veces el error que puedas cometer te lleva a hacer gastos innecesarios.
Si de partida, ya desde la universidad, yo como ingeniero no he tenido ningún tipo de formación respecto a temas económicos o a temas que tengan que ver con emprendedurismo. Sin embargo, bueno, ahora con los proyectos que están llevando a cabo desde la Universidad de Vigo con el Incubi Emprende, estamos haciendo una formación que nos ha ayudado a conocer todos estos factores y a preverlos y saber que lo que estás haciendo lo estás haciendo bien y en qué camino tienes que hacer, cuáles son los escenarios que tienes que tener en cuenta. Y eso ya no solo debería ser desde temas de proyectos o premios, debería ser ya desde la propia universidad, desde las propias carreras. Deberían haber algún tipo de materia en ese aspecto. O antes. O antes incluso. Antes. Tamén na etapa de primaria, de infantil, eu creo que debería ser, e logo na formación profesional, non? Pero eu creo que hai un tema que falouse aquí, é moi importante, non só a educación é o primeiro punto, pero eu creo que, hai datos, non? No Doing Business 2012, dicir, somos de 180 países que se miraron a nivel mundial, España é o 145 que máis trabas plantea a hora de iniciar unha empresa, é dicir, as trabas burocráticas. Cales son esas trabas? Pois, hombre, de todo tipo, non? É dicir, tes que acudir, cando queres montar unha empresa, primeiro les ir a forma xurídica, unha vez que a tes que ir a Facenda, logo tes que ir a Hacienda, logo tes que mirar, ir ao notario, logo do notario te dá un papel, logo tes un CIF provisional, logo non tes tal. O normal é que co DNI ti poderás xa asumir un risco, logo tes que buscar o local de traballo necesitas a tasa a licencia de apertura, necesitas a tasa de non sei canto. Ao final, entre que te planteas ter a empresa e que a tes en funcionamiento, pasan 5 ou 6 meses perfectamente. Se me permite, as leituras poden ser distintas. Podemos falar de trabas, pero tamén se eu lle pregunto cales son os requisitos, digamos, para que un home ou unha muller emprenda, non, é que deberían de ser mínimos. todos eses. Deberían de ser mínimos. Eu tamén creo que outro dos motivos que dificulta o emprendemento é a cuota de autónomos actual. Fai 2 semanas temos a novedade de que se baixa a 50 euros. Pois se baixa a 50 euros para xente de menos de 30 anos, a media actual a data co que a xente emprende en España e en Galicia é 38 anos. Se estás facendo medidas para menos de 30 anos, cando a media é de 38, xa estás excluindo un montón de xente, non? Eu creo que dende o primeiro día ter que pagar 251,24 euros simplemente por dicir que vas a empezar unha actividade empresarial, cando non facturaches, cando si facturaches non sabes se vas cobrar, para mí é unha limitación que ademais favorece a economía sumerxida. Factoridade, por certo, as colas do paro son a fonte do novo empresariado, como temos escoitado? As colas do paro? Espero que non, é un erro. Emprender por necesidade, penso que non é un algoritmo para o éxito, máis ben o contrario. Fracaso, te lleva a equivocarte. Hombre, moitas veces supón un empurrón e sae ben, pero dende logo non se pode. Eu creo que é moito mellor emprender por unha detección dunha oportunidade, porque o mercado demanda un produto ou un servicio, entón pois a partir de aí podese lanzar unha aventura. Hai moita xente que emprende por necesidade e perde o pouco que ten, non? Desgraciadamente así tamén. E sempre se di que en tempos de crise como que estamos vivindo son momentos idóneos para poder reinventarse, que son oportunidades. Efectivamente. Sí, no, personalmente yo no veo la crisis como un mal momento para invertir, pienso que es un buen momento. Si tú tienes una buena idea, una idea trabajada, una idea viable, una idea en la que confías, esa idea lo más probable es que consigas que eche raíces fuertes, que aguante cualquier tipo de tempestad. Y esa idea seguramente cuando se acabe todo el momento de crisis, es una idea que crezca mucho más rápido y mucho mejor que cualquier otra idea. Y además a mí una cosa que me gusta de la crisis es que hace un poco efecto de filtro. Es decir, las ideas buenas van a prevalecer y las malas se van a quedar por el camino. ¿O vos siempre permaneces, sí? Yo creo que sí. Bueno, no siempre, pero tiene muchas más posibilidades. Posibilidades de sobrevivir. De sobrevivir. Eu penso que para que un proxecto empresarial teña éxito fan falla polo menos 3 cousas, non? Unha cousa é a idea, idea logo se traslada a un plan de negocio en donde tes todo pois unha folla de ruta por onde queres ir. Eso non é o máis importante para baixo o meu punto de vista, pero é moi importante. O máis importante para min é o equipo, é dicir, as persoas que van desenvolver esa idea, non? E a capacitación técnica dese equipo de traballo. Non un empresario, por moito que saia que é o empresario ou que son 2 persoas, pois en moitas empresas que temos todos na mente non é esa persoa, é un equipo de traballo. E logo, por a terceira pata,
son os cartos, non? Indudablemente, inda que haxa agora mesmo pois os negocios como pode ser o mío, non? Que tamén un negocio de base tecnolóxica como pode ser o de Víctor, pois fan falla cartos, fai falla soportar pois os soldos, as nóminas, e moitas veces o que está limitado agora mesmo é ese acceso á financiación, que creo que tamén hai que denuncialo, non? A día de hoxe, xa no ano pasado, en este ano, non hai cartos dende a banca tradicional, ou polo menos non hai cartos para os emprendedores na banca tradicional. E creo que debería se tratar moito este tema e facilitar de alguna maneira pois, que haxa préstamos ás empresas. Ignacio, estou pensando eu si eses grandes referentes que, por exemplo, hubo en Galicia dun xeito global, a xente que tivo que emigrar aos 5 continentes, pero, por exemplo, si tratamos de personificar un pouco, pensamos na figura de Eduardo Barreiros, agora que Televisión de Galicia, esta casa, acaba de emitir esa película de éxito sobre o Henry Ford galego, que foi un home clave no sector da automoción galega no anos 50 e 60, ou pensamos, pois, por exemplo, en Amancio Ortega, tiñan estas cualidades, tiñan e teñen estas persoas estas cualidades que estamos aquí definindo? Sí, sí. De feito, tanto nun caso, para min son referentes e máis un que non que Barrié. Deixa por para vostede. Sí, porque además foi o fundador da escola na que eu estou. Caracterízanse, para min é curioso porque caracterízanse porque os seus antecedentes, os seus pais, xa eran homes de negocios, é dicir, de alguna forma, eles, bueno, no caso de Barrié era un gran empresario, no caso de Barreiros, pois era un pequeno empresario que traballaba en temas de transporte entre o seu pobo e máis Ourense, non? El cultivouse, eles, ambos os dous, cultiváronse, Barrié moito máis potente porque o seu pai mandouno ao estranxeiro a estudiar en Holanda, creo recordar, e fixo del un home que despois, cando chegou, supo administrar ben o que lle deixaron e multiplicouno, que foi na época na que, bueno, pues, en Galicia, pues, espallouse todo o tema da xeración eléctrica, xa sabemos, no? A Fenosa, e logo chegou a fábrica de automóveis porque tiñamos, entre outras cosas, enerxía para suministrarlle, poder montar unha fábrica en Vigo, entón, evidentemente, os antecedentes da xente son moi relevantes para o emprendedor. Bueno, está evidentemente todo nesa película de Continental, pero tamén está nos libros. Aproveitando que ten vostede a palabra, por que non me fala, por favor, non nos explica moi brevemente en que consiste esa preincubadora da Universidade de Vigo, que é o Incubi? Bueno, pois isto foi un proxecto emprendedor, que curiosamente naceu hace máis ou menos un par de anos. A historia realmente non empezou por min, sino por o xerente da Cidade Universitaria de Vigo, que é un complexo que está localizado cerca e que ofrece unha serie de servicios á universidade. A historia é que tiña un local libre e o xerente estaba pensando que podía eu montar aquí para darlle rentabilidade a este espazo, non? Entón, inicialmente, pois, cos contactos que el tiña, falara e sabía que había lista de espera para nos nidos das incubadoras de algunhas institucións de Vigo, entón, el pensou en por que non monto unha incubadora eu? Físicamente existe, polo tanto. Sí, existe. Entón, a idea foi esa, non? Como el, no seu patronato, ten, entre outros, a Universidade de Vigo, preguntou á Universidade de Vigo que si podía facelo, entón lle dixeron, fala co director da área de emprego, porque iso ten que ver con el. E empezamos, ele máis eu, a darlle voltas á idea, e ao final o que decidimos foi crear, co patrocinio das entidades que ahora mismo nos apoian, unha preincubadora non para a xente de fora, ni siquiera para titulados, sino intentar meter o emprendemento dentro da propia universidade, é dicir, facilitarlles aos estudantes máis emprendedores a oportunidade de que xa empecen a sentirse empresarios ou empecen a traballar nas súas ideas de negocio dentro da universidade. Isto máis ou menos é o que é Incubi. Sí, tanto é así incluso que hai un dato recente destes días que fala de que o 80% dos universitarios buscan xa como primeira opción, como primeira saída, pois precisamente o emprendemento, non? Porque teñen medo logo no futuro a non poder conciliar e xeitadamente, é dicir, facer esa conciliación laboral e persoal, non? O financiamento moitas veces incluso non ven dos bancos, senón do propio patrimonio familiar. Family, friends and foods, que digamos, las 3 Fs. É así, Víctor. Sí, totalmente de acuerdo. Lo que pasa es que, bueno, el buscar financiación con tus familiares te puede traer al final unos cuantos de problemas, porque luego si las cosas van mal, las cosas al final se te pueden echar encima y llegar a tener problemas con la gente. Yo, personalmente, buscaría siempre intentar arriesgar tu propio dinero, no el de los demás, pero bueno, siempre necesitas un apoyo extra, seguro. Pero se sen xuros é moi importante, non? Es. Aproveitemos para falar tamén de, como dicía ao principio, na presentación de Berce, ese proxecto empresarial multipremiado que trata de tender pontes entre os nenos de 0 a 6 anos, é dicir, a escola, pais
E alumnos. E alumnos, sí, no. Berce es una solución pensada para unir a padres y educadores en la educación de los niños. Una solución tecnológica. Una solución tecnológica, sí. La idea es ofrecer un servicio que logre paliar esa diferencia que hay, que los educadores sientan que el niño no tiene esa separación, que hay una continuidad entre lo que hace en el aula y lo que hace en el hogar, al mismo tiempo que los padres pueden observar lo que hace el niño día a día, siempre a través de dispositivos tecnológicos con acceso a Internet. Non corremos un pero, non corremos quizáis o risco de estar diante fomentar unha sociedade hipervixiada? No, puede ser que la gente se lleve a engaño con esta empresa. Nosotros no pretendemos que los padres vigilen lo que hace el educador. Pretendemos que el educador enseñe a los padres lo que hace. Pretendemos que él ponga una ventana en el aula, que sea el propio educador siempre el que controla, porque lo interesante de esto no es que el padre vigile lo que está haciendo el educador, sino que el padre entienda todos los factores educativos que el educador está llevando a cabo con su hijo. Eso es lo que nosotros pretendemos, en principio, unir esos dos puntos de vista. Queda moi claro. Que se fai desde AGE Galicia, pois precisamente para fomentar o emprendemento? Cursos de formación... Sí, eu creo que se resume moi facilmente, non? Eu creo que o que facemos, os que somos un pouco máis veteranos no tema de crear empresas, pois é evitar que a xente que empeza pois tropece na mesma pedra, non? Eu creo que fundamentalmente nós hoxe temos dende a Federación Galega de Xoves Empresarios, dende a AGE Galicia, 5 AGEs, actualmente estamos en Pontevedra, Lugo, Ourense, Ferrol e A Coruña, temos 3 funcións fundamentais, non? A primeira é asesorar. A persoas que queren empezar o seu proxecto empresarial, pois poden vir e falamos un pouco desas pedras de onde están para que a xente non tropece. Logo, por outra parte, buscamos tamén a consolidación das empresas existentes que xa son socias das nosas asociacións. E ademais aquí hoxe creo que está moi relacionado porque o Incubi traballa con a Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra e, bueno, creo que tamén Víctor e Berce están asociados tamén a la Asociación de Jóvenes Empresarios, co cal... Están hiperconectados. Efectivamente. A verdade, como dicía, pois é a consolidación das empresas, búscase o tan manido networking hoxe en día, que se fixo toda a vida, que foi presentarse uns a outros para poder facturar e para poder xerar negocio. E logo, por outra parte, en tempos tan complicados no tema de acceso aos xuros, como dicíamos antes, pois a verdade é que estamos tamén especializándonos en buscar financiación alternativa, non? Neste senso, pois estamos moi orgullosos que dende a Confederación Española de Xoves Empresarios e dende a Federación, pois logramos que a través da Empresa Nacional de Innovación poiderase bloquear uns préstamos sin aval, non? Eu creo que iso é un dato moi importante. Conseguironse pois que 38 empresas galegas acadaran 2.300.000 euros nos 2 últimos anos, non? Entón eu creo que esos son labores importantes. Logo, sí, facemos formación, facemos asesoramento, pero fundamentalmente eu creo que é un grupo de persoas que teñen os mesmos problemas, por dicirlo así, as mesmas inquedanzas e que traballan xuntos, nada máis. Non quero que se me esqueza, pero o término que vin escrito por aí hai poucos días e que me chamou a atención, porque me parece feo, é dicir, cando se fala da mortalidade, da mortandade das empresas, da defunción das empresas, nese sentido que hai unha alta taxa, tamén un pouco dependendo, creo que son 4 os anos esa fronteira que separa o éxito do fracaso dunha empresa, dun proxecto empresarial. O fracaso é inherente ao emprendemento, é dicir, é que non podes... Os grandes emprendedores que triunfan normalmente fracasaron varias veces antes de chegar ao seu triunfo. Hai que insistir, non? É moi raro, é casi imposible que encontres a túa pedra dorada na primeira vez que o tentas, non? Penso que é normal fracasar no emprendemento.